Insuas coma esta emerxen no leito do Miño o seu paso por Lugo, penedos orixinados pola sedimentación de materiais nos meandros do río. Ocupando o centro, esta táboa con banco rodeada de carballos é a que lle dá o nome de Illa da Mesa de Pedra, denominación popular usada polos veciños da zona. Dende a ponte de Ombreiro, o seu acceso é doado. Seguindo a marxe dereita do río, un bello e estreito pontigo permítenos cruzar a illa. Unha pequena presa ou caneiro feito de cachotes conduce as augas do río e o converte nun dos lugares elixidos para a práctica da pesca. Tamén forma unha especie de encoro que, malia non ser profundo, invita ao baño nunha poza de augas limpas e cristalinas. Se decidimos achegarnos á Illa da Pedra, é moi posible atoparnos escenas como esta. Un rabaño de cabras pastando entre as árbores, labor que favorece a conservación desta área. En medio da reserva da biosfera Terras do Miño, a Illa da Mesa de Pedra convida ao lecer e o descanso calmo.